3, 4, 2, Here. Dann bis hier. 5, noch besser. 6, solo castellano. 7, 8, 8, 3, 4, 9, no future, 10, siga chorando. Eins, oder zwei, non sintas. Drei, mer, ca, dos. Danke. Vier, Basisira, Paniti. 5, 6, solo castellano. 7, 8, 3, corte, 9, no future, 10, 5, siga xogando. Aura che spira, tiranno e fiero, e l'omertà, di respirar, e l'omertà di respirar. Aura che spira, tiranno e fiero, e l'omertà di respirar. Presente nos nervios. Pois, notábase mal, ela notábase mal, e nos dicíamos os médicos, mira que se realmente está tendo unha infección, non? Que está indo demasiado lento, é dicir, notábase. E os médicos dicían nada, que era falta de medicación, iso foi o día de fin de ano, que sabedes que queda, dicir, o domingo queda pouquísima xente. Entonces aquí había poucos psiquiatras, ahora todos son un solo, sabes? Son un solo. Entón, pois, danche cita cada 3 ou 4 meses, 10 minutos que estás alí con eles, sabes? Xa, O sea que non é que en 10 minutos non és capaz de contarlle todo o que che pasa en ese tempo, entendes? Non é verdad, pero é unha cuestión que todo na medicación. Se tomas a medicación, o primeiro que che conta é a medicación, como vai, como tal, como... E ti non, a veces, pois, dicirlle ao outro, depende do día anterior, te sintes ben ou non, no. Claro. Días que chegas alí non te sintes ben, outros días te sintes mellor, pero... Claro. O sea, Yo, por ejemplo, el primer diagnóstico que tuve a los 23 años fue de esquizofrenia desorganizada y yo no estaba de acuerdo con ese diagnóstico y tuve que pelear, mis padres tuvieron que hacerle caso a los médicos si te dicen que tienes que tomar la medicación, te la tomas, hasta que tuve que me quitaron la medicación, me quitaron todo. Tuve otra recaída a los 25 y nada, ya me puse terca, que no podía ser, que esa medicación que no, y cambié de psiquiatra y le conté todo lo que me pasaba, lo que había, y desde aquella pues tomo, o sea, me diagnosticaron de bipolar. O que me diagnosticou o meu psiquiatra é un psiquiatra que bueno, está nun hospital xustamente pasando que Barreiras, non? Bueno, el expliqueille o meu caso, funllo contando o que me acontecía e todo iso, e claro, el nun principio el diagnosticoume TOC, pero bueno, non exactamente TOC, era un algo Que é o TOC? Non sei. O TOC é o trastorno obsesivo compulsivo, pero claro, el viu en min outras O sea, que pasa con todo o organismo, non? Que tendes a engordar en demasía, tes sempre apetito, non? O sea, ansia de comer, o sea, sempre estás algo ansioso. Se tes algún vicio, como por exemplo fumar ou así, pois falo máis a menudo que unha persona normal, non? Pa liberar esa ansiedade que ten, non? O sea, que, porque de feito a medicación tómala pa ansiedade e tal, pero non che quitan toda a ansiedade, o sea, non é de todo. A especie de que viña ás veces pouco agolpado, pero dime conta que a miña familia apoiábame e os meus amigos. Confiar en alguén que me dera forzas, e realmente era o meu irmán. O meu irmán apoioume bastante, pouco a pouco fun saindo do que tiña na mente, que tiña unha especie de caos aí. O problema que leva esta enfermedade é que o aislamiento social pois é un factor que chegas a sentir, sabes? Porque porque ti mismo, o sea, que a enfermedade o que fas é cerrarte nas túas ideas, desconfías de moitas cousas que non deberías desconfiarse por un motivo, entón, actualmente vas encerrando nela e pensando, estabas sempre pensando no teu, no teu, no teu, cando te das conta, pois estás como aislado un pouco do que é toda a sociedade. Como vedes? A xente non se atreve a decir lo que piensa sobre nuestra enfermedad. Es que tú antes, a mí a veces me tienen dicho, es que tú antes no eras así. Pues lo siento mucho, pero ahora soy así, ¿qué quieres? No, normal. No, hai xente que te mira de distintas formas. Bueno, pues yo que sé, porque no entienden. No entienden que una persona pueda, no sé cómo explicarte. Que una persona pueda sentirse como nos sentimos nosotros. Yo conmigo mismo me siento bien. Lo que no entiendo es por qué las demás personas no suelen entendernos cuando decimos que tenemos, como yo, que escucho voces. Es miedo a lo desconocido. Vos percibides algo? Sí, ignorancia. persoas que non teñen a capacidade de saber, bueno, unha persoa si está, perdona, No, se unha persoa está ben ou mal, ás veces nós mesmos temos ese medo de rexeitamento das persoas, do que é a comunidade de persoas nesta sociedade, pero claro, El cuerpo no te por responde. exemplo, eu agora mesmo. Porque de non tomamos la medicación estamos más ángeles. Y con la medicación estamos, por lo menos hasta que te encuentren la que te corresponde a ti. Yo con la medicación que estoy tomando ahora, yo me fumaba dos cajetillas diarias y así los 10 años. Dáballe moitas voltas ao meu cerebro, tiña máis obsesións, entón, dun día para outro noteime extraño. Porque te fas situacións imaginarias que non proceden da realidad, non? Entón, pois, ao mellor creas unha situación de medo onde non la hai, entendes? O sea, que a túa mente che xoga esas pasadas que Sí, sempre estabas traballando aí no uvi, non? Si, ás Sí, veces. na lidia, sabes? Na lidia, pásaste dunha liña, en esa liña e xa estás pensando. Si te entra un ataque de pánico o así, pues todo el mundo te da miedo y tu propia forma de expresar tu lenguaje corporal y todo, pues denota, da miedo también. Pero cuando estamos controlados, así entre comillas, por una medicación, por unos tratamientos, por unas terapias y tal, pues no tendrían por qué reaccionar de una forma. Estamos intentando llevar la vida lo más normal posible. É dicir, notábame que tiña un rebumbio na mente de voces, tiña a sensación de que alguén me falaba, pero eran moitísimas voces de todos os lados. Eu un dos problemas que tamén tuve foi que, claro, adaptarme á medicación. Non? Pois ao principio me costaba, porque eu, vamos, non me sentía nin mal, non? Eu traballar, pero non facía, é dicir, o traballo, pois, non quedaba nada e estaba Tiña tanta ilusión por vir a esta cidade, tanta, pero agora teño medo. Tanta xente movéndose aí fora. Noto o bruar dos coches, as pegadas dos seus zapatos esmagadas polas rúas. Corren, todos corren, pasan. Hai tristeza na rúa, hai soidade. Podes chorar, podes oulear no medio da praza, ninguén reparará en ti. No teu rímel corrido, que che deixa un ronsel de bágoas vellas, nas túas medias rotas. Podes ser puta e ensinar as tetas ao sol do mediodía e os ligueiros de encaixe e os pelos da pube. Podes ser yonqui e deixar que o teu cráneo dea contra o recanto de mármore dunha fodida entidade bancaria. Que o teu cabelo se acabe enchoupando cos ouriños da noite. Podes estar tola e camiñar cos brazos en aspa, mentres os teus ollos e a túa boca acenan desmedidos. Podes facer todo isto. Ninguén se achegará para consolarte, para curarte, para erguerte, para taparte, para limpiarte, para calmarte. Ninguén escoita. Todo o mundo está só, ollando con medo as sombras que se moven e amarrado ás súas carteiras. Esta é unha libertade triste, é unha enerxía estéril. Estou no centro da festa e aquí, xusto aquí, ninguén baila. Texto escrito en lila sobre os espazos baleiros de varios folletos publicitarios da entidade bancaria La Caixa de Pensións. Os caracteres gráficos semellan a cada un de as Estratexia colado argelista. Amplo sorriso. Voz doce ás malditas arpías coas súas cocias en pico e as súas bocas duras. Importante a ollada, nin moi baixa nin moi longa. Consello práctico. Intentar non ouvir as súas palabras, intentar non ver os seus acenos, borralas coa forza do pensamento. Paseos metódicos. Cómpre ter reloxo. Activar a alarma. Cada hora e media saír do meu cuarto. Camiñar polo corredor, pasos nin rápidos nin lentos, dirixir falar, achegarse aos pacientes menos perigosos, a Ana que busca desaparecer entre as paredes. E a min gustaríame tanto ser como Xesús, curar coas mans e ser xenerosa e xusta. Áiame Xesús. Véxome coas ás penduradas das miñas ás delicadas que se van esgazando sen derramar sangue. Pura e humilde de corazón, chea de amor aos homes e ás mulleres, esa son eu agora. Porque veño de foxas moi escuras, porque o sufrimento abriu os meus ollos, alimentou a miña percepción. Eu falo desde máis alá, eu falo desde outro lugar. Boas tardes, moitas grazas por vir aquí a esta presentación un tanto sui generis da novela, de mi novela Dark Butterfly, unha historia dura, triste, abrumadora, para que me quixen rodear de xente que quero e que admiro. Puidemos comprobar as dotes artísticas de Begoña Couteiro, que empezou unha especie de cabaré que sobre todo fai presenta preguntas, non? Logo démoslle paso á voz de Lucía Ribeiros, unha fantástica mezzosoprano. Máis tarde pudemos observar o vídeo grabado grazas á colaboración da Asociación Adelaíña, Asociación do Concello de Gondomar. Aquí está un representante, Rafael Álvarez, que vai falar en nome da entidade. Moitas grazas a todos vos por axudarnos a comunicar esta experiencia da enfermedade mental. Conto tamén coa miña gran amiga Marta da Costa, unha amiga que o é dende a primeira mocidade, como sabedes, gran poeta e membro fulcral deste Instituto de Estudos Venezolanos. Terá unhas palabras sobre o meu libro, como tamén as terá Paz Raña Lama, a irmá de Román Raña, do poeta, que sobre todo a través das redes sociais está agora mesmo collendo un protagonismo como unha estupenda, unha fantástica comunicadora e unha lectora moi sutil. Esas verbas de Paz que desgraciadamente hoxe non pode estar con nós, van ser ditas por Begoña Outeiro. Tamén contaremos, como xa dixen, con Rafael Álvarez e logo daremos paso a Carlos Léxome e a representación institucional do Concello de Gondomar. Eu apenas quero dicir nada, simplemente expresar que é o que quería facer con este libro. Eu con Dark Butterfly o que intentaba era trazar unha metáfora da loucura como experiencia, como vivencia, e tamén dun punto de vista trascendente. É dicir, intentei... Dark Butterfly é a decantación da dor vivencial. Tive un irmán que morreu non hai moito, aqueixada de enfermidade. A decantación desa dor, literaturizada, evidentemente, pasada polo camiño da lingua literaria, é a que quero, é a que quería expresar esa dor, comunicar a dor da enfermidade mental, a sensación, os sentimentos, as angustias e as preguntas do enfermo mental. E tamén denunciar a situación de marxinación a que habitualmente a sociedade e tamén o sistema sanitario adoitan relegar a este tipo de enfermos. E tamén quería, con Dark Butterfly, establecer unha metáfora que resaltase algo que brilla, que refuxe na enfermidade mental tamén, que nese territorio devastado brillan tamén as preguntas esenciais, a conciencia dolorosa e extremamente aguda da fraxilidade humana. Iso é o que quería comunicar. Deixo agora a voz aos meus compañeiros expositores. Empeza Marta. Escribir é estirse, expoñerse, situarse no centro do escenario e alí. Ser obxecto de observación, análise, disección. Escribir é abrirse en canal, cravar un coitelo xusto por debaixo da gorxa e cortar sen consideración unha pel, músculo, óso, para deixar á vosa vista os motores que nos impulsan, esas máquinas de tecido vivo que palpitan como un motor de explosión levando osíxeno, combustíbel, ao corpo todo. A que escribe, íspese, rómpese e deixa á vosa vista o pouso de días e días. Leo, suliño, concordo. A arte é a actividade mediante a cal pode reconstruírse o mundo cando o mundo xa desapareceu. Reescribo. A arte é a actividade mediante a cal pode reconstruírse a vida cando a vida desapareceu. E afirmo, eu necesito esta arte, a arte que me transporta á miña propia realidade e abre as portas que eu deixara pechadas. Cómpre ver. A arte é menciña para abrir as feridas. Saber canta pus se agacha baixo as costras, limpalas, cauterizalas, vixiar a súa cicatrización. Tan lenta. A que escribe tal vez usou o líquido salino e transparente dos seus ollos para limpar as palabras que debían de puxar un itinerario de comprensión, converterse nunha resposta para a que afirmou un día. Algún sentido terá que ter a miña vida, algún sentido. Escoita. Escóitasme? Tivo sentido, ten sentido, que saibas que me preguntei a min mesma se estou fora ou dentro do acuario, se son un peixe triste nadando entre paredes de cristal que non podo atravesar ou estou fora, vendo como nada me toca, allea á realidade, porque non a percibo no seu conxunto, na súa total complexidade. Tal vez no caos todo ten sentido, porque é certo que o bater desesperado das túas ás, Abedaíña, chegou a este momento e puidemos rozar os bordes agudos da dor que transportaches. A miña emoción divídese. Percibo unha destructiva sensación de claustrofobia. Reparo en que a alma está presa nun campo de concentración e por iso elabora unha estrategia de colaboracionista. Quere sobrevivir. Estou inmersa no relato, suliño de novo. Non es libre como son eu. Pode que, ao contrario do que a xente pensa, sexamos nós os normais, nós os que vivimos arrodeados de seres presos do delirio. É unha cuestión de perspectiva. Perspectiva. Entón a miña emoción sitúase noutra perspectiva, a da muller sentada. A muller que escribe con esa caligrafía ilexíbel, desde sempre, e pregúntome, de onde sae o valor? Cantas batallas venceu contra si mesma? A batalla da memoria, volvendo os ollos atrás. A batalla da escrita, pescudando nas palabras, preguntándose por que viñan esas palabras á luz, como as abelaíñas, lendo como se lle fose estraño o que nunca o foi. A batalla de espirse, de abrir a ventá, de deixar saír fóra o que está dentro da casa. Son moitas batallas. Cómpre moito valor. Porque se difícil foi escribir, moito máis difícil é dar a publicación, porque escribir é espirse. Querería ter dito estas palabras cando a noite for pechada, sentada na escuridade rota por unha soa luz e agardar a que chegasen as abelaíñas. Ver se son claras ou escuras e interpretar as súas mensaxes, escoitar, asexando o seu voar imparábel, tantas cousas que aínda debemos sentir. Hoxe é difícil explicar as emocións que este libro prendeu en min. Así que só me queda unha palabra para darlle a Xina. Grazas. Algunhas palabras teñen tal avidez de osíxeno que mestúranse con el, acaban imprimindo unha manchea de desexos de interpretar o que esconden os nosos adentros. Quizás sexa unha das poucas formas de vencer o pudor instintivo que define esta fusión e, unha vez dominado, xorde o nervio que camiña en sentido inverso á farmacia. Deste modo nacen pensamentos e sentimentos que, con vehemencia, escriben un sí poucas veces e berran un non moitas. me dá o medo, simplemente. O resultado ten unha crítica de táboa periódica, ambivalencias que proxectan o desgarro no espello, reblandecen os metais máis duros e, por fin, conseguen que a auga estoure en forma de vapor. Que sorte! O rumor das conversas deixa de resoar no cerebro como dinamita. E aí está, Bolboreta, a unha distancia ocular de escasos centímetros. Ela, intentando calzar os zapatos dos outros, gobernar no país onde a enerxía viaxa en todas direccións, malia que sen remedio se precipita a unha soa parada. O pavor reverencial perante a vida. Pero estamos a falar de bolboretas negras, as que prefiren a nocturnidade, que proceden da intimidación da metamorfose nun cambio doloroso en previsión dunha vida curta breve. Un insecto que algún sabio bautizou co nome de Astalapa porcata, ou sexa, relacionada co Demo e con Hades, o rei do inframundo. Bolboreta. E o curioso é que tamén podemos falar do efecto mariposa e facer un exercicio de ousadía, predicindo un soño doce, nada violento, nada castrante, que o aletexo da nosa bolboreta en Gondomar desate tormentas en Nova York. Un xogo finito, en fin, un papillón noir, unha farfalla nera, ou papallona, ou chimeleta, ou, por que non, unha mademoiselle butterfly. Un libro que me axuda a liberar o pensamento. Os recordos bonitos son os máis difíciles de superar. Unha autora fermosa, multiplicada, que invoca ao sol e ao seu brillo. Unha muller que se apropia de min, que me agasalla coa sustancia da linguaxe e me ofrece signos para viaxar ao fondo da intimidade, cara a ese diálogo interior inevitable, esencial, soidade, bolboreta. Bueno, boas tardes. Dende a Asociación Avelaíña, que curiosamente coincidimos moito no nome, quero agradecer a invitación a este acto e a outros actos que nos fixo pois, esta bella escritora Resina, e queremos ademais bueno, darlle a noraboa por semellante libro e sobre todo por partir dunha experiencia persoal dura e ser capaz de plasmala con semellantes palabras nun escrito que creo que está moi ben reflexado, sobre todo a experiencia non só dela, sino de moitísimas persoas que eu coñezo e das de moitísimas persoas que descoñezo, pero que neste entorno, nesta zona, en Gondomar, en todo o Valmiñor e en toda Galiza e toda España están padecendo esta enfermidade. É unha enfermidade que lles afecta pois, seriamente a todas as súas vidas, tal e como mostraban pois, as persoas que antes habían e os que o expresaban, pois, principalmente non só porque, como decía Carmen, pois non só o que lle pode pasar a ela, que pode entender ou non entender, sino sobre todo polo aillamento social ao cual están, por falta de entendemento, de información, están suxeitos, e o cual lle complica seriamente, pero dun xeito moi serio, o seu cuadro, a súa enfermidade. Realmente, cando as persoas entran pola nosa asociación e entran polos nosos servicios que prestamos, é curioso que con pouco tempo, sin moitas terapias, nin moitos apoios, sino sencillamente con atoparse un sitio onde poder falar, sentirse entendido e onde poder sentirse comprendido da súa situación, solo con iso, esa burbulla que nos presentamos nos nosos centros, solo con iso as persoas síntense mellor e síntense máis felices e melloran a cotío no día a día no seu enfrentamento con unha enfermedade moi, moi seria que solo realmente poden saber quen a padece, non? Creo que o libro, o que teño lido del, así o reflexa. E E creo que, bueno, noraboa por enfrentarte a un mundo tabú e que saliera publicado, porque non deixa de ser pois un mundo donde nadie quer entrar, nadie quer expresar, nadie quer falar, nadie quer... Difícil, incluso difícil para a nosa asociación o poder conseguir apoios dentro dos políticos, dentro das... Porque realmente, pois, a maioría non sabe realmente o que pasa hasta que o viven. E o viven non só a persoa que está afectada, sino todo o seu entorno, toda a súa familia, que non entende ese cambio de repente, unha persoa que vivía normal, que era feliz, que tiña noiva, que tiña traballo, que había estudiado na universidade e movía, pois se cambiou totalmente, radicalmente a súa vida por unha enfermidade mental. Non quero enrollarme porque xa os que me coñecen saben que me largo e non podo quitarlle protagonismo realmente o que ten. Gracias, Rexina, por deixarnos esa experiencia, gracias porque agora nós, dende a nosa asociación, vamos a utilizala e temos unha ferramenta moi boa para que a xente poda coñecer un poquiño máis de cerca realmente o que é esta enfermidade mental. E sempre que teño ocasión, sempre pido, sempre que me poden dar a palabra, pido a colaboración por parte de todo o mundo de que nunca escapemos da enfermidade mental como algo negativo, peligroso, sino todo o contrario, son que persoas que teñen dereitos, que teñen necesidades máis que todos os demais e que precisan realmente todo o contrario, necesitan apoio, necesitan axuda, necesitan comprendemento, necesitan bueno, un estilo que creo que queda plasmado na nosa asociación, que con isto remato, donde tratamos de atender as persoas con un trato totalmente personalizado, próximo, que se sintan moi, moi achegados pola nosa parte e que realmente o que queremos é que se sintan ben consigo mesmos e que se sintan ben cos demais, que é moi importante. A veces o damos por feito, pero realmente unha persoa realízase cando realmente pode sentirse ben consigo mesmo e sobre todo con todo o seu redor e cos demais, e sentirse reconocido. E isto sempre, pois potenciando sempre as posibilidades, non o negativo, sino as posibilidades de cada unha das persoas que alí existe e que, bueno, e que todas as súas peculiaridades, principalmente positivas, para que se realicen como tal. Nada, hai moitísimas persoas afectadas, moitísimas, me contaban que, pois, dende a unidade de saúde mental de aquí de Gondomar, pois nos daban datos, cifras que eran realmente, pois, abrumadoras, 20.000 consultas, non sei se eran 20.000, pero bueno, 20.000 consultas que tiña feito ao longo destes anos desde que está funcionando a unidade de saúde mental, unha media de entre 5 e 7 casos novos por semana, é dicir, eso é abrumador solo en Gondomar, Baiona e Nigrán. O que quere decir que é unha situación que afecta a moitas, moitas persoas, e digo, non só a esas persoas, sino a todo o seu redor que se deteriora con moitísima, moitísima facilidade. Gracias, Rexina, e moita sorte. Grazas, Rexina, e grazas aos que participastes en este maravilloso, fermosísimo acto. Tristeza, soledade, dor, moita dor. E o que eu é que non leí o libro, xa dixen a Rexina. Pero estou esperando para empezar a lelo porque por tres motivos que me viñeron ahora, tres frases que me viñeron ahora á cabeza mentras estábamos aquí. Primeiro flash, eu entrei por primeira vez nun psiquiátrico, no psiquiátrico de Conxo, supoño que no ano que era daquela era psiquiátrico, o ano 70 deu ser ou algo así, para visitar a unha miña tía que estaba diagnosticada de demencia senil e que alí morreu nunha situación de absoluta tristeza. Anos, moitos anos máis tarde, entereime de que o que tiña a miña tía non era demencia, sino que era un tumor cerebral, do cal, da mesma cousa que morreu despois meu pai e algunha familia máis. Acordeime dun señor que non, ahora que estamos no bucle dos novos ciclos históricos e que volvemos 40 anos, estamos noutro mundo e hai esa final de un ciclo económico, político de 40 anos. Tamén hai acordoume ahora un señor que se chamaba Franco Basaglia, estaba vendo cando estaban aquí falando o día de Laíña. Franco Basaglia, seguramente que non, xa é un señor que nadie se acorda dele. Era un psiquiatra italiano que conseguiu en 6 meses baleirar un hospital psiquiátrico non sei de onde, de Mantua ou de Padua ou de non sei onde, en 6 meses mandounos a todos pa casa, nun Cristo, mi Dios. Franco Basaglia, un dos grandes reformadores da psiquiatría, e acordoume Conxo, anos 74, anos 75, eu era estudante de psicología, cousa que abandonei absolutamente, pero bueno, pero sí que en aquel momento, pois, tiña alguna relación coa psicología clínica, con Conxo, donde tiña amigos, algúns deles viven, psiquiatras que viven aquí en Nigrán, e acordo aquela pelexa tan grande que houbo, levada por máis ou menos 5 ou 6 psiquiatras de Conxo, que conseguiron unha cousa que foi moi importante, que foi baleirar o psiquiátrico de Conxo de internos maltratados, amoreados, absolutamente tratados con total indignidade, pero non conseguimos aínda, 40 anos despois, que a enfermedade mental sea socialmente aceptada. Franco Basaglia baleirou os psiquiátricos, os mozos de Conxo, Antón Seoane, que xa non me acordo os outros nomes, pero Antón como vive aquí e nos vemos, pois, conseguiron baleirar Conxo, pero non se conseguiu aínda que o trastorno mental sea aceptado, sea asumido pola sociedade e sea asumido tamén por cada un de nós, que é o difícil de facelo. Así que, en todo caso, dende aquí, dende o IED, nos brindamos a Berariña para que, si en algunha oportunidade podemos facer presente na sociedade un conflito e a dor e o sufrimento das persoas, contade con nós. E nada máis, só quería dicir eso e agora deixo ya ao señor alcalde Fernando Quintián que clausure este acto. Sí, quedamos así, eu vai ser moi breve. Nada, moitísimas gracias por convidarme. A min, que entendo que a toda a corporación nos convidades, moitísimas gracias. Convídanos sempre, sabes que sempre que podamos vir, iremos a estes actos, pola nosa parte, por suposto, non toda, pero sí algunha colaboración terás desde a nosa parte. Bueno, xa sabes, xa lle decía antes que intentamos vir a todos os actos que podemos, pero moitas veces pois coincide, non se pode. Eso no que respecta ao IEM, bueno, a ver se sacamos esas colaboracións que estamos facendo. E con respecto á presentación de hoxe, eu realmente a verdade non sabía que viña, pero bueno, está ben, me gustou. Moitísimas gracias tamén polo convite, que fora por un tema así, a verdade é moi triste. Eu non sei se teño moitas ganas de o libro, lo sinto. Bueno, moi agradable, moitísimas gracias ao creo que estuvo moi ben por parte de Abelaíña, por parte da escritora, de Rexina.